min de que vale ver as pastillas da Guardia Civil a ver unha despliegue de xente todo por aí. De que me vale se non apagan moito? Porque en eso, pincha, que Se ten un cartel a mañá. eso ya cabrea más. Cabrea más. Tenemos un loco para llegar a esa cerilla. Fue impresionante. Antes, a salinte da casa. Eu sei que non o vexo xusto. A ver, eu dos errores hai que aprender. Pero que non se pode constantemente un error, e un error. E que ao final vamos quedar queimados no medio do lume. Bueno, xa foi. É que é así. Eu penso que, a ver, non sei, usted quen é, eu son Mari Carmen, son unha cidadana de aquí, hasta eu cansada de pedir ao ayuntamiento que me desbrociguei. Non ardeu máis porque teño desbrozado eu. Porque non desbrozamos el outro día. Da parte de arriba, eso hai que desbrozalo. Xa acabei. Teño moitos nervios. Primeiro, Pido perdón. aquí en Monterrey non tens que pedir perdón, nada, só faltaría. Que a mí se me ardeu dúas veces ao lado da casa a miña nai, tuvemos que meterme un ataque de histeria. Isto é unha impotencia. Pero mira, nós tiñamos, primeiro, nós estamos moi atentos aquí porque xa levan toda a semana intentando facelo. Foi Vilar de Vos, foi Flariz, foi Infesta, foi tal. Tiñamos os medios arriba, como se chama, San Millán. Rulou el viento. Nadie contaba que viñera para aquí. Eu estaba en Santiago Canto, fai hora e media, e dixen, poume para aí porque rulou el viento contra aquí. Entre que collemos avións, movemos e toda esta historia, pasou. Isto non hai quen Pero hai que prevenir de antes, porque teñen moita experiencia. Que non son solo, que non son pouco solo. Por iso te estou dando a explicación, mira ahora mismo como estamos. Pero eso foi porque o deixaron. Está rulando. Miren, eu teño comprobado, podemoslo creer ou non, teño comprobadísimo. Eu teño visto empezar un lume que se pode apagar. Naida apaga ese lume. Ese lume, hasta que non se estende, hasta que non vengo despliegue aéreo, non hai maneira Te digo que hoxe hai 15 incendios en Galicia. Pero por qué? Pero por qué? Porque non poden apagar o incendio cando empeza. Porque teñen que deixar expandir o incendio. É algo que eu non entendo. Vamos a ver, non é que queiramos que se expande. Pero si non... Sabes cantos medios temos hoxe? Temos 11 avións e 11 helicópteros. Pero non fan nada. Non, por favor, non, Cari, non. Bótanos a iso. Yo digo, monto bombas, ese incendio veses apagado. Perdone, yo lo vi a las 2. Pero veses apagado. Lo vi. Veses apagado. Poquito de nada. Y vi un helicóptero encima. Pensé, me lo fuimos al médico, que por eso no estaba aquí. Digo, eso cuando vuelva ya estará apagado, porque fue verlo y ver un helicóptero encima. ¿Quién lo avisó? ¿Cómo ya estaba ahí? ¿Por qué no se apagó? No, en un momento que ya sí, lo vi un momento. Y cuando he venido del médico me encuentro que ya está todo. Usted creo que vieron el otro día el fuego de Flariz. Sí, lo he visto. El fuego de Flariz cogió en 4 horas 104 kilómetros. Pero no hay un foco solo. No, pues precisamente hace más difícil el tema. Y cuando viene el viento rulando, como está rulando, nos desorienta a nosotros. Porque no sabemos a dónde ir. Por eso yo no sé los intereses. Aquí nadie contaba que te vinieras a... De hecho, cuando hablé yo contigo, ¿quién contaba que vinieras a... Hai que desbrozar, hai que traballar todo o ano, hai que obligar a xente que desbroza acabou o plazo 16 de xullo. A semana que ven salen 150.000 notificacións de desbroces en Galicia. Ahora, o que temos que facer entre todos, non olvidarnos deso, facer desbrozar a xente. Todos. Non temos problema ningún. Os nosos, os privados, somos os primeiros. A con multas, a con sanción, a con... Estamos aquí, quixemos vir, unha vez que se declarou a situación túas, estábamos comentando ahora que é un incendio complicado polos cambios que está tendo de orientación ao vento, que nos dificulta moito o seu seguimento. Aquí en principio agora a situación está máis tranquila, pero bueno, temos todos os medios que se poden poñer a disposición deste incendio. Neste momento temos 11 avións, temos 11 helicópteros, temos todas as nosas brigadas da zona aquí desplegadas para protexer a xente fundamentalmente, pero o que temos que decir, o que estamos trasladando é que hoxe os fuegos ou os lumes en Galicia é unha cuestión de 3 comarcas. Pasou no Barbanza, onte mismo en Cotobade, en Cerdeo Cotobade, tuvemos 7 incendios, 5 en 77 minutos, e aquí xa podemos ver os que coñecemos a comarca. Eu estuve o sábado no incendio de Flariz, a semana pasada Vilar de Vos, trataron tamén de facelo en Infesta. Temos que apelar á concienciación cidadán, inda que estemos traballando con todos os medios a nosa disposición para que nos den toda a información que sexa
sexa posible para acabar con esta lacra da xente que está facendo tamén este despropósito, facendo estes lumes que nos perxudican tanto e que poñen en peligro incluso a xente. Nos pedimos, por favor, rogamos encarecidamente a xente que cualquier información a den no 900-815-085, xa hai aquí xa investigadores, hai medios tecnolóxicos, estamos preparados para cualquier indicio podelo aproveitar, e xa non podemos evitar este incendio, pero evitar os futuros que nos ponen. Pero si houve evidentemente unha situación de cercanía dos lumes ás casas, nos o que tratamos en todo momento, por suposto, o monte é moi importante, pero o máis importante son as persoas. Entón, aquí concentramos pois ora moitísimos medios para ter protexida a xente. Declarouse a situación 2 precisamente por esa necesidade de evitar cualquier mal maior, que neste caso sería unha maior afectación na terra. Eu as noticias que teño é que non ardeu vivienda ninguna, o que hai é algunha afectación, pequena afectación nalgunha que estábamos mirando agora precisamente, pero bueno, evidentemente o lume pasou moi cerca. É totalmente normal que a xente se poña nerviosa e se poña inquieta nestas situacións, porque, bueno, todos temos vivido, eu tamén son galego, temos vivido lumes cerca da casa, e a verdade é que é unha situación pois, de moita intranquilidade e moito nerviosismo. Bueno, tamén é un pouco que estamos trasladando que o fume, sobre todo cando ven o viento hacia aquí, pois impresiona un pouquiño máis, pero nestes momentos temos moitos medios aquí concentrados loitando contra este incendio.